unha das consecuencias de Ivo, que tamén traerá moita chuvia, e por iso estamos máis que atentos tamén en lugares como aí no que estás ti, Fátima, en Padrón, porque están tan acostumados que mi madriña iso xa supera calquera contención que tiveramos visto antes, Pois sí, compañeiros, aquí xa comeza a chover e non fan máis que mirar ao ceo con angustia, con preocupación. Xa vedes, metros e metros de dique de contención que bordean as casas desta aldea de Lamas, en Padrón. Esta mesma contención foi a que fixeron o pasado domingo. Xa estaban preparadísimas para o que podía vir con Herminia, pero o río Sar, que está a escasos 20 metros destas vivendas, arramplou con todo, desplazou estes diques que van formando de 5 en 5 metros e poden acadar as 2 toneladas e media, pois a auga levounas e quedou a planta baixa destas vivendas completamente asolagada. Así foi como atopastes todo isto, non, Irene? Boa tarde. Boa tarde, sí. Estabades preparadas, pero non serviu de nada porque Herminia puido con todo. Que non se esperaba tanta auga. E vos, que xa estades prevenidas, sabedes que cada vez que chove aquí nesta aldea de Lamas é unha angustia, é un pesadelo, porque sabedes que vos vai inundar todo. Sí, xa en outubro xa entrou e agora outra vez, que pasa que esta vez foi moito máis grande. Chegou un momento o domingo que xa tivestes que optar por marchar e deixar que a auga seguise o seu curso, non? Sí, pero xa non se podía entrar. E como se vive ese momento no que ves como a auga está entrando, pero todo, lama, polas das árbores, todo na túa casa e vos sin poder facer nada? Impotencia, non podes facer nada que esperar a que baixe. E como afrontades o día de mañá? Porque mañá Ivo parece que tamén ven con auga. Intentar prepararse e a ver que pasa. Dentro despois veremos o que, un pouquiño os estragos que fixo, porque cada vez que pasa, aínda non vos recuperara desde ese dano de outubro e agora xa estades sufrindo os seguintes danos. Sí, este é maior, porque foi máis fuerte, máis agua, entonces é máis grande. Como dicimos, moitas gracias, Irene, volvemos en breve contigo. Vou vos ensinar, compañeros, moi rapidamente, porque aquí temos a marca de onde chegou a auga deste río Sar. Para que vos fagades unha idea, é angustioso pensar esta é a marca que fixeron a veciñanza para saber ata onde chegar o nivel da auga. Mirade que prácticamente só me sai a cabeza. Carai, Fátima, si dá medo ver esa